Bo día, dende a sede da Fundación Luces na Coruña. Hoxe temos unha nova actividade do Observatorio da Reconstrucción. Emitimos, como en cada unha destas últimas actividades, pola canle de YouTube da Fundación, en directo, polo Facebook da revista Luces. Os chats están abertos, así que podedes preguntar ou facer comentarios. Tentaremos, dentro do tempo que temos, facer chegar as vosas preguntas ás nosas convidadas e o convidado de hoxe. O debate da reconstrucción após o COVID, central na xenda política e na xenda mediática dos últimos meses e probablemente o será nos próximos anos. Como imos crear de novo actividade económica, como imos crear de novo emprego, podémolo facer dende unhas bases máis xustas e máis sostibles. O Parlamento de Galicia e o Congreso e o Senado teñense ocupado nos últimos meses en numerosas ocasións destes temas. No Parlamento de Galicia creouse unha comisión de reactivación post-COVID que funcionou durante os meses de outubro e novembro do ano pasado e que aínda estamos a agardar que se publiquen as súas conclusións. Mesmo hai uns días aprobouse a Lei de Reactivación no Parlamento Galego, que fundamentalmente trata de facer unha simplificación administrativa que permita xestionar mellor os fondos europeos. Unha cuestión central da reconstrucción, falaban anteriores convidadas, é o investimento. O investimento privado, como facer, por exemplo, que o aforro galego volva e se invista en Galicia, pero tamén o investimento público, como reorientar os orzamentos da Xunta, como mellorar a orientación dos fondos europeos, e nos últimos meses aparece un novo elemento que son os fondos Next Generation Unión Europea. Aparecen no verán de 2020, a Comisión Europea anuncia un plan de recuperación masivo que mobilizará 750.000 millóns de euros de aquí ata o 2026, e aparece como base fundamental un mecanismo que se chama para a recuperación e a resiliencia, que é o núcleo deste programa de recuperación, que terá unha dotación de uns 672.000 millóns de euros. Unha parte moi importante, 312.000 millóns, serán transferencias e outra parte maior aínda, 360.000 millóns, préstamos. A España parece que nos corresponde, que lle corresponde uns 80.000 millóns en forma de préstamos e uns 60.000 millóns en forma de transferencias. O 70% asignaránse sobre indicadores anteriores á crise COVID, da situación económica, do paro e outros indicadores, e o resto asignarase en función de como evolucione a economía dos Estados. Os obxectivos dos fondos son o crecemento económico sostible, facendo fincapé no sostible, ecolóxicamente, e a creación de emprego estable tamén, importante, os obxectivos. E os Estados deberán presentar á Unión Europea planes de investimento plurianuais para que a Unión Europea acorde que iso é o que se debe facer con esos fondos que se van repartir nos próximos anos. O plan español será presentado en abril, pero xa as súas líneas básicas están en continuo debate. A transición ecolóxica digital, a cohesión territorial e social e a igualdade de xénero. Sobre o plan español hai moito debate sobre as prioridades do investimento, os criterios de reparto dos fondos no territorio, como se vai xestionar, como se vai facer efectiva a cogobernanza entre o Estado, as comunidades autónomas e as entidades locais, e tamén sobre que tipo de proxectos se van priorizar, si se van investir fundamentalmente en servicios públicos ou se van a chegar ao mercado para a produción de bens privados, e tamén sobre o formato das empresas a quen vai dirixido. Pedimos dende a Fundación Luces aos partidos con representación no Parlamento Galego que nos acompañaran hoxe nun debate sobre esta consideración, sobre estas cuestións ao redor dos fondos Next Generation, e agradecemos a súa pronta e afirmativa resposta.
En representación deses partidos temos hoxe con nós a Xoaquín Fernández Leiceaga, que é doutor en Economía. Hola, Xoaquín. Como decía, doutor en Economía, é senador por designación do Parlamento de Galicia, portavoz de Economía no Grupo Socialista do Senado e presidente do Partido Socialista de Galicia. Temos tamén con nos a Noa Presa Bergantiños. Hola, Noa. Hola, que tal? Gracias polo convite. Noa é licenciada en Filoloxía Galega e Románica e deputada polo BNG no Parlamento de Galicia e portavoz de Facenda e Orzamentos do BNG no Parlamento de Galicia e presidenta da Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos. E temos tamén con nos a Cristina Sáenz Arias. Hola, Cristina. Hola, bo día. Cristina é licenciada en Economía, subdirectora de investimento do IGAP, sigue sendo, verdade, Cristina? Ahora xa non. Vale, non tiña claro. Vale, é deputada polo Partido Popular no Parlamento de Galicia, vicepresidenta da Comisión Sexta de Industria, Enerxía, Comercio e Turismo. Para empezar, faríavos unha pregunta de carácter xeral, logo xa iremos entrando máis nos detalles concretos dos fondos, pero a pregunta de carácter xeral para os tres é que prioridades credes que ten Galicia en esta andaina da reconstrucción ou da reactivación. Podolle preguntar inicialmente a Xoaquín, pero podedes interpelarvos entre vos. Xoaquín. Bueno, eu creo que isto hai que verlo como unha enorme oportunidade, non? Porque son cantidades moi relevantes para España, hai un cambio de criterio da Unión Europea en relación con como tratou pois, a crise do ano 2008-2009 e agora hai unha implicación activa da Unión Europea con prioridades marcadas simplemente para matizar. Son investimentos e reformas, digamos, porque hai que facer as dúas cousas de forma simultánea, pero en todo caso a súa idea é lanzar un gran programa de investimentos que permita modernizar a economía da Unión Europea, España e Galicia, e ao mesmo tempo fomentar a súa cohesión, ¿no? Territorial, social e de xénero, ¿no? Como se decía antes. E aquí están marcadas prioridades en España, moi claras, ¿no? A digitalización, a transición enerxética e ecolóxica, pero tamén, digamos, que os territorios melloren, digamos, a súa conectividade e iso lles permita ter un tratamento máis homoxéneo, ¿no? E un empeño moi especial en que a formación das persoas sirva para adaptalas a nova economía que vai aparecer, ¿no? Eu creo que aquí Galicia, pois, participa das cuestións xerais, non pode ser de outra maneira, pero ten problemas específicos que temos que atender con prioridade, non? E se trata de traer a Galicia, pois, esas prioridades xerais. Pois, por exemplo, temos unha poboación avellentada. Isto nos vai exixir prestar atención, pois, a economía dos coidados, non? En maior medida que noutros territorios que teñen unha poboación máis xoven. Temos problemas digamos, ecolóxicos específicos, os incendios forestais ou as rías, ¿no? Por citar dous. Bueno, isto nos vai obligar tamén pois, a prestarlle atención a isto. Ou temos unha industria moi afectada pola transición enerxética e, por tanto, temos que ser capaces de, naquelas comarcas como Terceda ou As Pontes que aspiran a unha transición xusta, pois facer un esforzo especial ou, en conxunto, na nosa industria, facer un esforzo para que poidamos transitar desde unha produción industrial moi basada, digamos, nas enerxías e nas tecnoloxías da antigua revolución industrial, da que queda atrás, pasar a nova revolución industrial, non? Noa, por exemplo... Ben, eu creo que cando falamos das prioridades que ten que ter Galiza, a primeira é posicionarse no debate, non quedar atrás, porque o certo é que o que aconteza con estes fondos que vai ser fundamental para o noso país, non? Polo tanto, nos entendemos que o primeiro é marcarse obxectivos, que Galiza deberá aspirar a xestionar cando menos un 9% da contía que ven para o Estado, un pouco máis do que representamos
por poboación, tendo en conta graves problemas estruturais que temos, algúns saían agora, como as necesidades derivadas da transición enerxética, podemos falar da crise demográfica, do grave problema de desindustrialización que vivíamos xa antes da emerxencia da pandemia. Entendemos que temos que apostar tamén por definir criterios claros, non? É certo que hai unha parte dos criterios que ven imposta desde o ámbito europeo, pero hai outra parte que aínda non está clarificada e aí deberamos ter pois, unha voz propia e unha definición de cara a onde queremos ir, non? E algúns destes aspectos que salían nos entendemos que ten que ter un peso específico. En terceiro lugar, pois tamén é clave ver en que proxectos, en que liñas estratégicas se aposta, non? Nos aí temos claro que o que veña ten que servir para facer unha gran transformación económica e social e abordar problemas estruturais que temos, non? Pero para iso é fundamental ver como damos esta batalla, non? Nese sentido, nos entendemos que en primeiro lugar tería que haber un certo consenso ou diálogo e transparencia e intentar aproximar na medida das posibilidades, certa posición de país e o que nos estamos atopando é todo o contrario, non? Desde a Xunta de Galiza o que hai é escurantismo, non está habendo un diálogo real e transparente sobre cara onde quere camiñar a nosa comunidade e o certo é que o tempo esgótase. Ti mesma, Ana Luisa, na introdución falabas de que en abril xa o Estado ten que dar unhas concrecións cara ao ámbito europeo, non? E, polo tanto, pois isto preocúpanos e tamén nos preocupa o como imos xestionar o día seguinte cando cheguen estes fondos que, por outra banda, non vai ser de forma inmediata, non? E nos entendemos que non hai razóns obxectivas para un cambio de criterio e que se anteriormente outro tipo de fondos se xestionaron desde Galiza, ese deberá ser o modelo, non? Xestionar desde as nosas propias capacidades, cales son esas prioridades para que estes fondos pois, non acaben sendo un elemento rutineiro, senón que se poidan aproveitar pois, para unha transformación a todas esas debilidades que vimos bueno, pois, do noso modelo económico e social na crise da COVID, que amosou as súas costuras. Cristina, sí. Bueno, penso que respecto aos fondos, a primeira impresión que teño que hai unha grande expectativa, sobre todo, bueno, en toda a sociedade no eido empresarial, li unha encuesta que había o 45% dos empresarios estarían dispostos ou interesados no tema dos fondos. Son absolutamente necesarios, primeiro, para salvar empresas solventes en dificultades. Coido que aí debe ser unha parte importante do esforzo, porque as empresas pois costa moito crealas, implantalas, consolidalas. Hai moitas delas que están pasando mal por culpa da crise, que esa habería que apoialas, as empresas solventes que están pasando mal. Pero a maiores, evidentemente, o gran obxectivo dos fondos é transformar Galicia, transformar España e ir cara a unha nova economía, pois os objetivos que se din tanto de Europa como de Madrid, España puede, como de Galicia, economía verde, economía digital. Aquí tenemos unhas características que xa se apuntaron como o rural, avellentamento da población, unha serie de características estruturais específicas coas que habería que tamén actuar, mellora dos servicios públicos, digitalización, que tenemos moitas carencias. A expectativa é moi elevada, os fondos son enormes porque, como ben dicías, Ana Luisa, van vir a España 140.000 millóns de euros do Next Generation, máis ou menos, que varían as cifras, pero máis ou menos 72.000 euros en contribucións directas, máis, non nos olvidemos, se incorpora o marco financiero plurianual, o sea, as axudas normais, fondos estruturais, que aí falan que pode ser que España lle asignen 79.000 millóns de euros, por lo que estamos falando que hai que absorber 151.000 millóns de euros de aquí a 2017. Eu creo que son absolutamente necesarios. Estamos ante unha Europa solidaria, diferente a que a veces se viña vendendo, solidaria, absolutamente comprometida coa cohesión económica, territorial e social, pero vai ter moitísima dificultade, do meu punto de vista, a execución e vexo que podemos falar máis adelante ao longo do debate moitos temas que ainda están sin pulir e que nos poden poñer en dificultades para obter esos fondos na Unión Europea. Sí, Ana. Sí, perdón. No, que eu quería concordar con Cristina nun aspecto que me parece moi relevante, ¿no? Que é, digamos, a enorme cantidade de fondos e a exixencia que isto supón para o conxunto das administracións públicas, non? Nese sentido, eu concordo con ela, temos os fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia, pero temos os fondos do REACT,
¿no? Que son fondos a maiores para os próximos 2 anos, que van a ser gestionados íntegramente polas comunidades autónomas, ou casi, vamos, hai unha pequena parte que xestiona o Ministerio de Sanidade, e despois temos os fondos do marco financiero plurianual e, por tanto, a capacidade de absorción das distintas administracións é fundamental, ¿no? De aí que tanto en España como en Galicia se aproban normas para facilitar, digamos, a súa tramitación, ¿no? E iso nos vai permitir ter máis mecanismos. Eu diría, temos que reforzar tamén os instrumentos de xestión, tanto en España como en Galicia, ¿no? Porque senón non vai haber, digamos, funcionarios suficientes con capacidade suficiente como para activar isto. É moi importante facelo rápido. Por qué? Porque, aínda que hai unha preasignación de cantidades, o que se reciba finalmente vai depender de que saibamos executar os fondos, porque, como ocurre sempre cos fondos europeos, pois a túa capacidade de execución determina o futuro, ¿no? E neste sentido, aí temos un enorme esforzo e hai que incorporar a empresa privada, porque unha das claves desto para que funcione ben é que funcione a administración pública como palanca do investimento privado. Se non funciona como palanca... Acabamos de perder a Xoaquín. Espero que podamos recuperarlo pronto. Aproveitaba case mentras... Sí, mentras xo case se incorpora para poñer unha discrepancia en riba da mesa, non? Eu concordo coas alertas que Cristina e Xocas manifestan respecto á complexidade da xestión. Temos, pois, desde os informes do Consello de Contas dos últimos anos ata os propios datos que emite a Comisión Europea sobre as deficiencias na xestión dos fondos dos últimos anos, non? Isto daría para un debate xa específico, pero eu quería poñer en riba da mesa outra cuestión, non? A óptica de que supoñen estes fondos, porque se nos venden como un gran regalo, non? Por unha banda, eu quero cuestionar a suficiencia das cantidades, porque unha cousa é a complexidade da xestión e a capacidade para facelo por parte da administración, e outra cousa é que eses fondos sexan suficientes para unha crise desta envergadura, non? Eu quero recordar que a propia proposta do Parlamento Europeo era elevalos a unha contía de 2 billóns de euros, e isto nun debate de hai máis de 6 meses, non? Que despois veu unha segunda vaga, unha terceira vaga, polo tanto, creo que tampouco é un gran maná. Segundo, pois, que tamén teñen unha letra pequena. Isto vai ter unha condicionalidade, vai obrigar os Estados a facer unha serie de reformas que xa foron avanzadas nos semestres europeos. Hai un informe, por exemplo, do ano 2020 que condensa a relación de exixencias aos Estados dos semestres europeos dos anos anteriores que sinala claramente cuestións que a nos preocupan, como as pensións, como a atención ao desemprego, etc. Entón, eu creo que tamén aí vai haber un debate importante. Que tipo de condicionalidade se pon os Estados e que tipo de respostas dan os Estados. Nós creemos que a falta de transparencia que hai nese ámbito é preocupante, que da mesma forma que no rescate da crise do 2008, pois que tamén habería que poñer luz e taquígrafo sobre esa cuestión. Joaquín, quedaches a medio argumentar. Sí, porque se cortou, non? Son estas cosas do directo que se di, non? No, sí, a min outra cousa pequena que quería apuntar era en relación co que decía Noa, digamos, de aspirar a un 9%, non? É dicir, un 9% casi duplica o noso peso en termos de PIB, e eu creo que non ten demasiado sentido plantexarse isto así. É dicir, hai unha parte dos fondos que van a ser distribuídos no territorio necesariamente, porque van a ser xestionados por comunidades autónomas e concellos e entidades locais, pero despois o resto vai depender de que saibamos facer os deberes. É dicir, de que presentemos proxectos que estén ben alineados co que pide Europa e co que se defina no plan español, e neste sentido o máis importante é auxiliar a empresas, a asociacións, etc., a concellos, para que poidan presentar, digamos, os proxectos de calidade e que estos poidan ser elexibles, non? Eu creo que na propia definición española do fondo está o equilibrio territorial e isto favorece que veñan fondos tamén a Galicia, pero temos que facer ese esforzo, porque senón vai haber outros competidores. Eu creo que o das reformas ten razón Noa, digamos, hai condicionalidade blanda no sentido en que investimentos e reformas teñen que ir en paralelo, pero quero lembrar que, por exemplo, en temas de pensións hai un acordo da Comisión do Pacto de Toledo
moi mayoritario que está definindo o futuro das pensións e así sucesivamente, non? E estos son os marcos nos que nos vamos a mover. Son marcos que se establecen desde España. Estamos entrando xa moito en detalle. E que hai que renegocialo, non? Que? Digo que, efectivamente, claro, pero a vixencia do que se acorde nesa comisión do Pacto de Toledo, con independencia da nosa posición crítica, quero dicir que, ao final, a hora da verdade, Europa vai exixir uns condicionamentos que non sabemos cales van ser e que igual cuestionan tamén a propia soberanía, xa non digo de Galiza, do propio Estado español respecto desta... Non parece que as cousas vayan por aí. E o máis importante é que, eu creo, desde o Goberno de España está adiantándose aos propios plazos que está establecendo o mecanismo de recuperación e resiliencia, está negociando xa con a Unión Europea o plan de reformas para o conxunto de España antes, xustamente como unha forma de anticipar a chegada dos fondos e poder atender pois, ao que decía Cristina, non? Que era a necesidade de investir rapidamente para que a economía se recupere canto antes e podamos darlle un futuro ás empresas, aos traballadores, á sociedade, non? E hai que decir que, ademais destos fondos, están os esforzos que fan os estados endeudándose, pois, por exemplo, para auxiliar as empresas e facelas viables, non? É dicir, que estamos asistindo a unha novedade absoluta. É dicir, hai en lugares como o Reino Unido, como España, como Francia, pois 2/3 da poboación en algún momento da crise dependen dos fondos públicos, porque isto está sendo exixido pola propia situación, non? E isto hai que poñelo de manifesto porque é unha novedade moi grande. Isto vai dar lugar a un cambio na percepción da xente sobre a intervención pública, sobre o propio estado de benestar, que eu creo que temos que ser conscientes. Decíamos que cando facía a pregunta así máis xeral, non pretendía que entrarades tanto en detalle da xestión ou das condicións dos fondos, sino máis ben en unha cuestión máis política que abordabades nas vosas primeiras intervencións, non? Hai unha liña de traballo, digamos, de reactivación do que había, non? De volver a poñer as cousas como estaban antes da crise e hai outra liña de traballo de cambio, non? De aproveitar, decíades algún de vos, unha oportunidade para facer un cambio para unha economía máis sostenible, para unha creación de emprego máis estable, non? Que vos parece que debe priorizarse e de ser a segunda línea, en que sectores concretos debería aproveitarse en Galicia? Que debería cambiar na estrutura económica, na estrutura productiva galega e para que nese cambio serían interesantes estes fondos? Noa, por exemplo. Abro eu, por exemplo. Ben, nós temos claro que cando se dá este debate non podemos aspirar a facer única e exclusivamente a reconstrución do que xa había antes e non aproveitar pois, para corrixir problemas estruturais da nosa economía, non? Nese sentido, creo que aí vai estar a clave deste debate, non? Non só vinculado ao tema dos fondos europeos, que estamos a falar de contías que van tardar en chegar e que van tardar en executarse, senón tamén para as medidas que están tomando as administracións no inmediato, non? E por poñer algún exemplo concreto en riba da mesa, creo que nesta crise vimos como este modelo neoliberal de que a produción de determinados elementos que son fundamentais para a nosa vida diaria está deslocalizada en diferentes países, pois nos fixemos todos a pregunta durante a pandemia de determinados elementos que son clave, como por exemplo os de produción sanitaria, toda a cuestión das vacinas, etc., non deberíamos ir a un modelo a pequena escala e ter capacidade tamén desde o noso país para esas cuestións. Non, creo que este tipo de debates van ser fundamentais nesta nova época, non? Eu creo que temos que aproveitar por poñer algunha cuestión concreta en riba da mesa para que isto supoña tamén pois reordenar o noso sistema económico, non? E que aí
esta crise demostrou que a cuestión do valor engadido, da innovación, é fundamental para sobrevivir nun contexto globalizado e que aí en Galiza temos moitas potencialidades, non? Por poñer un exemplo, no sector do mar nos entendemos que temos todas as condicións para, con un pouco de impulso público, conseguir ter o maior complexo científico e tecnolóxico de Europa, de estudo e coñecemento do mar, non? Creando un consorcio para a investigación no mar e nas rías, aproveitando os centros tecnolóxicos que xa existen, aproveitando tamén o noso potencial productivo e as sinerxias que aí se poidan xerar, non? Por poñer unha cuestión enriba da mesa, isto todo vinculado ao saneamento das rías e por extensión dos ríos, entendemos que sería unha oportunidade para resolver problemas ambientais e de debilidade económica. Cristina. Gracias. Dende o punto de vista dos proxectos que se están traballando na Xunta de Galicia xa desde, de feito, o concepto de proxecto tractor xa naceu no seo do Comité de Expertos que se creou xa alá polo mes de abril do ano pasado. Alguna das propostas que se fixo o Comité de Expertos de Galicia foi a posta en marcha de proxectos tractores. Se está traballando en moitos sectores nos que Galicia ten potencialidades ou que Galicia ten que corregir. Hai proxectos xa presentados no Polo de Transformación de Galicia e hai, agora neste momento hai, realmente, pero o que se presenta son simplemente manifestacións de interés ou listados, pero non se están presentando ainda proxectos que vayan a ser, non se están solicitando axudas para proxectos concretos. Estamos nunha fase inicial de ideas, de que ideas poden, supongo que as manifestacións de interese que non son vinculantes ni para quen a fai ni para quen a recibe, simplemente para que o goberno saque despois axudas máis axeitadas ás necesidades das comunidades. En calquera caso, aquí en Galicia, os proxectos que se están traballando pois son no sector enerxético, a enerxía renovable, coa planta de hidróxeno verde que está proxectada, unha primeira delas da man de Reganosa, como un combustible do futuro, pero, bueno, podería haber máis. Se está falando tamén de nova produción de enerxía eólica e solar para que sustenten os proxectos industriales relacionado co aproveitamento, crecemento sostible dos bosques, que é a fábrica de viscosa. Preténdese que en Galicia cortamos o 47% da madeira de España. Preténdese pechar ciclos e que a riqueza se xere aquí, quede aquí. Se utilizaría a madeira, a celulosa desas cortas para fabricar fibras de viscosa, que son fibras sostenibles e se prevé que produzcan 200.000 toneladas ao ano. Non vou entrar no detalle, Ana Luisa, que perdona que o dixeches, estou entrando moito, pero na calquera caso os sectores que queremos potenciar pois son o sector enerxético, o sector textil, tema de logística, por suposto, o ordenamento do sector forestal, o sector primario, e hai grandes proxectos no eido de agroalimentación, o sector da biotecnoloxía, por exemplo, cos proxectos de Porriño, hai 5 proxectos moi interesantes no eido da biotecnoloxía, as vacinas, sobre todo no eido de novos medicamentos, ou Estrella Galicia, que ten un proxecto de novos alimentos disruptivos moi interesante. Agroalimentación, sector del mar, como decía Mar, por supuesto, a importancia del mar en Galicia es indiscutible. E tamén, por exemplo, o sector, bueno, como deputada por Lugo, o polo aeronáutico, ¿no? O sector aeronáutico se está facendo unha importante labor e tamén se están presentando proxectos neste eido. Sectores nos que tenemos potencialidades e que podemos, dada a nosa riqueza, materia prima e experiencia, echar ciclos. Matizaría un par de cousas, non? A primeira é que hai unha parte dos fondos que van a ser xestionados directamente pola Xunta de Galicia no ámbito das súas competencias, non? Aí é máis fácil, desde Galicia, a través da Comisión de Reconstrucción, digamos, marcar as pautas do que se debe facer, non? E por poñer algún exemplo, eu creo que, por exemplo, reforzar sustancialmente a atención primaria debería ser unha prioridade, non? Ou atender, darlle unha resposta a atención ás enfermedades crónicas, non? Que cada vez están máis presentes e consumen unha gran cantidade de recursos, non? Ou no ámbito educativo, pois eu creo que se trataría de aproveitar estes fondos para impulsar decididamente pois a formación profesional dual que vincula mellor a formación académica co mercado de traballo, por poñer algún exemplo nestes ámbitos. E iso depende de Galicia directamente. E despois existen eixos transversais, non? Algúns se citaron xa, pois a digitalización,
non? Eu creo que estender no territorio as redes 5G pois debería ser unha prioridade, e isto afecta aos cidadáns, pero permite tamén que as empresas situadas no mundo rural pois teñan acceso pois ao resto do mundo a unha velocidade razonable e con unha conexión de calidade, non? Este tipo de cousas son transversais. E logo, eu creo que hai que pensar en proxectos específicos, como se decía, eu citarei dous que non foron antes aludidos e que me parecen moi importantes. Un sería o sector naval. Necesitamos que exista un PERTE, ¿no? Es decir, un proxecto tractor, digamos, para o conxunto do sector naval en España, o que poidan sumarse tanto a Ría de Ferrol como Vigo, ¿no? Por citar os dous núcleos principais do sector naval e que permita, pois, digitalizalos, introducir innovación, que o hosteleiro 4.0 sexa unha realidade, etcétera, etcétera. Es decir, eso sería moi importante. E segundo, o sector do automóvil, ¿no? Eu creo que é unha base tamén na zona de Vigo e que deberíamos ser capaces de aproveitar este impulso para ligar o vehículo eléctrico a través da fábrica de baterías ou outras opcións. Eu creo que sería moi importante facelo, ¿no? E ademais destas grandes empresas, pois as outras cousas xa se citaron, ¿no? Eu creo que o sector forestal ou o sector de transformación agropecuaria, ¿no? En xeral, impulsando pois a xeración de valor engadido, entrar en segmentos de consumo de máis calidade, etcétera, pois é unha prioridade absoluta, ¿no? E estou de acordo con Noa. A investigación é básica, ¿no? Investigación e desarrollo é básica, ¿no? Eso necesita Galicia, porque nesta crise vimos que a ciencia é un elemento fundamental para resolver problemas, pero sabemos tamén que na nova revolución industrial o coñecemento aplicado á produción vai a ser a base das ventaxas competitivas, ¿no? E se non temos isto, vamos a estar un pouco ao marxen, digamos, da modernidade do futuro, ¿no? Eu creo que isto é básico. Falades os tres de orientación, de cambios, non, na industria, de facer que a industria sexa, un cambio hacia o digital e un cambio hacia o ecolóxico, e tamén de mellorar a productividade de alguna maneira, non, dos procesos industriais que hai agora en Galicia, pero a outra das líneas fundamentais non é a creación de emprego. Estas dúas líneas de mellora da productividade empresarial, fundamentalmente, estamos a falar fundamentalmente de actividades que levan adiante empresas privadas, esa línea de mellorar a productividade normalmente non consiste na creación masiva de emprego, e necesitaremos tamén iniciativas que fagan unha creación masiva de emprego para, de alguna maneira, contrarrestar, non, a caída, tanto a caída de emprego como o empeoramento das condicións laborais. A que sectores ou en que iniciativas que son fundamentalmente de creación de emprego creedes que se deberían dirixir estas axudas? Cristina, por exemplo. En los proxectos que ten presentado a Xunta de Galicia está estimado tanto o investimento como o emprego a xerar directo e indirecto, se está falando de uns 30.000. Son proxectos tractores que inciden toda a cadea de valor, son proxectos grandes, están estimando uns 30.000 empregos directos e indirectos coa posta en marcha deste polo pola transformación de Galicia, que é a primeira candidatura, que va a haber máis, como dixo Xoaquín, que despois, por exemplo, el tema del naval, que haxa outros PERTES, porque isto se pretende que sexa un PERTE, inda que non sabemos, non sei se ti, Xaquín, sabes, non sabemos o desenvolvemento dos PERTES, que ten que publicarse ao longo deste mes, non? Temos pouca información, pero o primeiro xa tería unha incidencia no emprego de 30.000 postos de traballo directos e indirectos. O sea, que sería, e estamos falando que non están aquí nin os servizos públicos, nin todo o resto dos proxectos de empresas privadas e que haberá máis proxectos. O sea, que sí que terá unha incidencia importante no tema do emprego. Eu non faría, digamos, unha contraposición entre modernización e creación de emprego, non? Porque é certo que hai innovacións que son aforradoras de traballo, non?
Isto é así, e, por tanto, acelerar a innovación pode ter un primeiro impacto en algúns sectores específicos que signifique unha reducción das necesidades de mão de obra, non? Pero tamén é certo que se as empresas non son competitivas, acaban sendo excluídas do mercado, non? E, por tanto, esta é unha gran oportunidade para transformar a noso tecido productivo nun sentido de maior capacidade de competencia e, por tanto, entrar en novos mercados e expandirse e, por esta vía, xenerar os empregos do futuro, non? Eu creo que temos que pensar que o emprego vai cambiar, digamos, a súa orientación, vai estar máis dirixido ao mundo da digitalización ou da automatización e, por tanto, hai que prepararse para isto. Eu creo que aí a formación nestas novas competencias dos traballadores actuais e da xuventude é unha absoluta necesidade. E despois temos que pensar que ao mesmo tempo que isto ocurre, hai sectores que temos infradesenvolvidos que son sectores moi demandantes de emprego, non? Porque son sectores que agora xustamente na pandemia están sufrindo máis, porque son sectores de moita proximidade entre as persoas, non? O que falaba eu antes da economía dos cuidados, non? Isto vai a crecer necesariamente, entre outras razóns, porque a nosa sociedade é unha sociedade que evoluciona nun sentido positivo, ganando máis anos, pero isto exixe ao mesmo tempo máis cuidados. O propio turismo, non? Turismo e hostelería son segmentos moi demandantes de emprego, non? Se conseguimos atraer un turismo de máis calidade, aínda máis, porque non só son demandantes de emprego, non mellor pagados, non? Porque isto é o que significa máis calidade. E, por tanto, temos aí tamén unha oportunidade para compensar, digamos, as reduccións de emprego que pode haber noutros sectores por efecto da automatización. E pensemos no seguinte, temos que aproveitar as ventaxas coas que contamos, non? Cando falamos de enerxía, por exemplo, non é só enerxía eólica terrestre. Eu creo que temos que experimentar con cuidado coa enerxía eólica mariña, non? E se somos capaces non só de instalar os muiños, sino ademais de fabricalos ou fabricar a maquinaria que os move, etc., estamos atraendo emprego tamén para Galicia, non? Eu creo que isto é do que se trata. Eu quería introducir unha reflexión sobre a responsabilidade das administracións públicas tamén como xeradoras de emprego na resposta que se ve a esta crise, non? En 2008 vimos unha resposta baseada en adelgazar o sistema público, con importantes carencias nos servizos públicos que tamén se viron durante esta crise, por exemplo, en ámbitos como das residencias que salía aquí ou da sanidade, non? Entón, que tamén aí ten que haber unha resposta diferente nesta crise, que pase por fortalecer o sistema público e que iso fortaleza tamén as contratacións e a xeración de emprego do propio sistema público, non? E despois tamén a capacidade que ten o propio sistema público nun momento no que se van inxectar recursos públicos en garantir que teña un retorno, non? Por exemplo, saia aquí agora a cuestión da enerxía eólica. Claro, que é inexplicable é que neste país que somos unha potencia enerxética, non só na cuestión eólica, que ao mesmo tempo que estamos vivindo unha expansión sen precedentes neste ámbito, con unha instalación de megavatios brutal, estamos vendo empresas como Siemens Gamesa que pechan, que producían materiais, vímolo tamén xusto antes da irrupción da COVID con Isobat, que tiña un alto valor engadido, e poderíamos poñer milleiros de exemplos, pero non hai un acompasamento do modelo de arquitectura institucional dese sector para garantir que a parte do valor engadido tamén estea no noso país, non? E que haxa, unha economía circular aí. Nos entendemos que iso ten que ir acompañado de cambios estruturais importantes. E, por último, unha segunda reflexión respecto dos cálculos en termos de cantos empregos, non? Porque, claro, eu creo que necesitamos tamén non facernos trampas ao solitario e ter un debate neste país que sexa racional, que integre a todos os axentes sociais e económicos. Eu quero poñer unha vez máis o acento nesa cuestión, non? Aquí salía o da Comisión de Reconstrucción, os proxectos tractores da Xunta. Claro, que os proxectos tractores da Xunta coñecémolo a veciñanza deste país e as representantes institucionais que non somos do goberno a través da prensa.
E o único que ten neste momento que se debateu no Parlamento Galego respecto a esta cuestión foi un PowerPoint que trasladou o vicepresidente Conde, non? Isto non é serio que desde a Xunta de Galiza cada semana se anuncie pois unha nova xeración de empregos que non deixan de ser titulares e que non haxa un debate racional sobre estas cuestións, non? Non pode ou non debe o Parlamento Galego ter un debate sobre que futuro necesita o naval neste país, non? O naval nin sequera aparece nese PowerPoint. Outras cuestións que saían, enerxías renovables e hidróxeno verde. Sobre a teoría podemos estar de acordo, pero no concreto hai moitas voces que apuntan a que o modelo non é unha macroplanta de 50 megavatios, senón algo a máis pequena escala. Entón, claro, creo que é importante falar das fórmulas de participación e de decisión destas prioridades porque a forma na que se está indo non é correcta. Algún de vos tamén fixo alusión estes últimos minutos ás dificultades ou a complexidade da xestión dos fondos, imos co tema complexo da cogobernanza, non? As dificultades da cogobernanza no Estado español, fundamentalmente entre o Estado e as comunidades autónomas, pero tamén coas entidades locais, están sendo, durante a xestión da crise, unha dificultade para avanzar con un mínimo de consenso e a propio modelo de xestión destes fondos parece que tamén, polo menos, vai ser complexo. Non sei se iso vai facer máis difícil, supoño, a xestión, pero a cuestión é que o Estado ten presentado nos seus documentos varios mecanismos de cogobernanza, a creación de novas comisións bilaterais, multilaterais. Bueno, creedes que está suficientemente garantida a cogobernanza? Creedes que a xestión dos fondos, na xestión dos fondos vais escoitar, non só, como decía agora, a buscar un consenso entre os distintos gobernos e as súas respectivas oposicións, sino tamén entre as distintas administracións que creemos na Fundación que teñen que colaborar para ser capaces de xestionar esta complexidade que se nos avecina. Por exemplo, Xoaquín. A ver, eu creo que se pode facer máis, non? E o primeiro que chamaría a atención era sobre a necesidade de facer máis aquí en Galicia, non? Eu que decía antes, unha boa parte dos fondos van a ser xestionados desde a comunidade autónoma no ámbito das súas competencias, pois os fondos, non sei, de vivenda, por exemplo, non? Un elemento moi importante é a rehabilitación de vivendas, pois iso vai ser xestionado desde Galicia, non? Ou a educación, ou a sanidade, ou a política social, ou unha parte da investigación, todo iso vai ser xestionado desde aquí. Bueno, a mí me parece ben que se complete, digamos, todo o recorrido da Comisión de Reconstrucción que hai no Parlamento de Galicia. Me gustaría que houbera ao final un documento de síntese compartido polos distintos partidos políticos con representación parlamentaria que indicase nestos ámbitos que son de xestión propia queremos ir por aquí. E despois, eu entendo, digamos, que exista unha certa preocupación por lo conxunto dos fondos. Pero temos que entender o seguinte, ainda non está aprobado ni siquiera inicialmente o plan español en Bruselas, ¿no? E, sin embargo, os ministerios, pues, justamente para ir anticipando e para ir perfilando as líneas de acción, están facendo, como decía antes Cristina, as chamadas de interés, donde os distintos actores poden manifestar as súas preferencias e para a partir de aí perfilar as convocatorias. Con isto vai haber dous procedimentos. Un procedimento de conferencias sectoriais, coas comunidades autónomas, basicamente, coa presencia das entidades locais, que é un mecanismo que xa existe para moitas outras cousas, xa está funcionando, e un segundo mecanismo que os propios ministerios, a partir das manifestacións de interés, pues van a perfilar as convocatorias e estas convocatorias van a poder presentarse proxectos, básicamente por parte de empresas privadas ou de consorcios ou de distintos modelos organizacionais que teñen que competir en igualdade de condicións con outros e van a recibir fondos en función dos criterios que se determinen. Este é un mecanismo. Pensemos que son 6 anos inicialmente. Estamos falando
de un procedimento que ten que chegar pues, hasta o ano 2026, ¿no? E, por tanto, estamos no inicio, nos primeiros 3 meses aínda, ¿no? E estamos indo con bastante rapidez en termos comparados con outros estados, ¿no? Entón, non desesperemos. Ben, non sei se lle dou eu Sí, ou... sí, no, a ver, sí. Ben, a ver, sobre esta cuestión, eu non oculto que as desconfianzas que temos desde o Bloque Nacionalista Galego son importantes, pero con base a dúas cuestións que son obxectivables. Nos podemos ver que pasou no pasado e que está pasando agora, non? No pasado, pois temos unha lectura crítica de diferentes momentos de integración na Unión Europea, de diferentes momentos de negociacións de fondos importantes como a PAC, de cuestións relevantes para o sector pesqueiro, para o naval ou para o agro, que nos fan desconfiar de cal pode ser a folla de ruta neste contexto, non? Por iso insisto en que creemos que pensar que a xeopolítica non vai ter un peso nestes fondos, tanto a nivel internacional como a nivel estatal, creemos que é facerse trampas o solitario. Tamén podemos preguntarnos, ademais de toda esa lección que aprendimos tamén no 2008, de como se xestionou esa crise, que está pasando agora, non? Eu insisto, non somos críticas coa falta de transparencia que está habendo e de diálogo, sobre todo por parte da Xunta de Galiza, non? Falábase da cuestión do Parlamento. Sí? Non me escoitades? Sí, sigue. Por exemplo, pois, nós temos un organismo en Galiza, por Estatuto de Autonomía, o Consello Económico e Social, que aglutina desde as universidades, os sindicatos, sectores económicos, Xunta de Galiza non ten ningún papel nesta crise. Iso é inaudito. É inaudito que unha ferramenta dese tipo non estea sendo empregada, non? Entón, cando se fala de cogobernanza e pensamos en que vai pasar, pois temos as nosas desconfianzas de que a cogobernanza non acabe sendo empregada como un eufemismo pois de unilateralidade e de falta de transparencia, non? Un exemplo, falase moito dos concellos, de que os concellos teñen que ter un papel nesta nova fase, cando é, ademais, algo tremendamente complexo do punto de vista técnico, que requeriría dunha colaboración leal coa Xunta, que non vimos na crise da COVID nos últimos meses, pero tamén temos a experiencia de que os concellos teñen un peso inferior ao 3% de xestión dos fondos europeos ordinarios, non? Entón, se realmente queremos que os concellos colaboren, que teñan un papel, pois entendemos que a día de hoxe teria que haber outro tipo de diálogo político e interadministracións para poder creernos que iso vai ser así, non? Nos, desde logo, intentaremos contribuir positivamente a que, efectivamente, poida haber unha colaboración real, pero a día de hoxe, pois, as discrepancias e as desconfianzas son importantes. Cristina. Gracias. Eu vexo algún problema respecto ao mecanismo, ao sistema de gobernanza que está xerando. Entonces, eu vou plantexar as dúbidas que vexo para ver se Joaquín, que non sei a súa opinión, xa que está en Madrid, ao mellor pode arroxarnos máis luz, porque non olvidemos que todo isto virá sempre que a Unión Europea non lo aprobe. Entonces, temos que presentar o plan definitivo antes del 7 de abril, ten que vir validado pola Comisión e aprobado polo Consello Europeo, ¿no? Entonces, estamos esperando. Entonces, a Unión Europea nos está vendo todo, sempre mira e escoita todo o que está ocurrindo en cada país, ¿no? Entón, por unha parte, hai temas que me preocupan, como o informe do Consello de Estado que se ocultou, que non era preceptivo, que non era necesario, pero non é bo, o sea, non terá problema, xa quinti que non, vale, logo, por favor, si eu o que non quero é que haxa problemas, entón, estaría encantada de que non, de que así non fose. O informe do Consello de Estado que fala basicamente, bueno, de diversos temas, pero basicamente a falta de control, que é un tema que me preocupa moito, a falta de control dada a inxente cantidade de fondos e que isto a Unión Europea non o vexa ben. Fala o informe do Consello de Estado de arbitrariedade e opacidade, eso dio o propio informe, pero en calquera caso, penso que podería, en certo xeito, pôr en peligro a percepción dos fondos. Preocúpame moito ese tema de control dos fondos. Primeiro, porque o Consello de Estado está presidido por Teresa Fernández de la Vega, que non é susceptible de ir en contra do goberno, e me preocupa as últimas manifestaciones da AIREF, porque a AIREF é unha entidade con moito prestixio, moi valorada en Bruselas, que se lle escoita o que di, e a AIREF está dicindo que nos
literalmente, non quero confundirme. Nos fondos fai falta máis control e que hai que compatibilizar a axilidade con garantías e que se rebaixa o control previo ten que incrementarse o control a posteriori. Aquí parece que o control vai no levar á intervención xeral do Estado, non hai auditorías independentes de control en esta ingente cantidade de fondos. Eso preocúpame, xa casi vou rematando esta parte respecto á cogobernanza. Preocupa o papel excesivamente centralizador que está collendo o Estado na xestión dos fondos. Me preocupa a mí, pero preocupalle tamén ao vicepresidente da Comisión Europea. O sea, por ahora, as comunidades autónomas, digo polo de agora, ¿no? Es que estamos, quizás, este debate, pues, habería que tenerlo un pouco máis adiante, ¿no? Pero o papel excesivamente centralizador. Por ahora estamos asistindo a manifestacións de interés ou listados, pero as comunidades autónomas non están o goberno diseñando o plan. Europa pide un plan nacional. E aquí o que parece que se está haciendo unha suma de plans. Debería ser un plan coordinado na súa elaboración das comunidades autónomas que non está asistindo. O propio Reglamento da Unión Europea, o Reglamento 241, no considerando 34, pide a implicación das autoridades autonómicas e locais na implantación dos plans. E o propio vicepresidente da Comisión Europea, a Comisaria de Asuntos Económicos, Dombrovskis, e que é vital a participación de autoridades locais e regionais. O sea, a gobernanza é necesaria e a sensación que temos é que polo de agora non está sendo. Falo de polo de agora e desde o punto de vista constructivo, Joaquín, no... Tu opinión de si ves que isto pode ser un problema para a aprobación dos planes desde o punto de vista da Unión Europea. Nos, desde o Partido Popular, non pedimos nin territorialización ni centralización. Pedimos co-gobernanza, igual que pedía os compañeros. Pero, si, a ver, eu diría tres cousas. Primeiro, en relación coas reservas de NOA, non? Eu creo que é mellor renovar tamén a nosa visión da actuación da Unión Europea, non? Non é completamente distinta a xestión europea na crise de 2008 desta, non? Pensemos, por exemplo, que se pon en marcha o SURE, non? O SURE é un embrión de seguro de desemprego a escala europea, non? Ou este mecanismo dos fondos que a todos nos gustaría seguramente que fora maior o volumen de recursos, pero en todo caso é un salto adiante porque isto vai ser financiado mediante préstamos comunitarios, non? Digamos que estamos mutualizando a resposta á crise e, por tanto, a Unión Europea que coñecimos non é esta. Renovemos a nosa visión porque, senón, non acertamos, non? E, segundo, en relación coa cogobernanza, eu collo os orzamentos xerais do Estado do ano 2021, que no que estamos, non? E vexo que aproximadamente o 50% dos fondos do mecanismo de recuperación e resiliencia máis o REAC van a ser xestionados polas comunidades autónomas, non? E hai 1.500 millóns aproximadamente que van a ser xestionados directamente polos concellos, non? Isto é cogobernanza, isto é cogobernanza. Sumados todo, pois é máis do 50% de xestión descentralizada. Pero claro, o Estado tamén ten competencias e debe xestionar directamente os seus propios fondos. E isto é o que fai a través das manifestacións de interés, que, por certo, significan un mecanismo de participación básico, no que tamén os concellos e as comunidades autónomas poden entrar, non? Os fondos que van a ser xestionados polas comunidades autónomas se perfilan nas conferencias sectoriais, que é onde están os representantes das comunidades e os representantes do Estado. Xa houve varias. Conferencia sectorial de Medio Ambiente, pois os fondos das comunidades autónomas de Medio Ambiente se perfilan aí. Eu creo que este é o mecanismo institucional adecuado. Pensemos que estamos aínda nunha fase inicial, moi inicial. Hasta abril teñen os estados tempo para presentar os seus plans. España está discutindo coa Comisión os elementos centrais deste plan. E hasta onde eu sei, non parece que vai haber problemas maiores de acompasar investimentos e reformas. Xa sabemos todos onde están as principais dificultades, que son de carácter político. Non antes falaba das pensións, as pensións, o mercado de traballo, etc. Parece que, até o momento, non vai haber dificultades, e máis que a Comisión Europea fai unha valoración bastante positiva do que até agora ten presentado España, hasta onde eu sei, non? Veremos en abril que isto vai a facerse máis público, porque de momento son conversacións privadas. Terceiro elemento, o do Consello de Estado.
Eu creo que non debemos deixarnos levar pola visión máis partidista. As institucións como o Consello de Estado fan a súa función, é moi razonable, pero os gobernos teñen que facer a súa. Se trata de, ao final, perfilar mellor os instrumentos. Que pasou neste caso? Primeiro, o informe do Consello de Estado é positivo sobre o decreto do goberno. Segundo, foi coñecido polo goberno de forma previa a aprobación definitiva do decreto. Por tanto, todos aqueles elementos que se estaban indicando que permiten mellorar ese decreto están incorporadas na versión final que se presentou no Congreso dos Diputados. E, por tanto, eliminemos a prevención sobre isto. E eu estou seguro que o que fixo a Xunta aprobando unha reforma da lei que permite a tramitación rápida dos fondos europeos é moi parecido ao que vai no decreto do Estado. Porque están todas as administracións na mesma línea, que é temos unha oportunidade, aproveitemos esa oportunidade e non perdamos de vista os principios da xestión pública, que son principios de transparencia, de participación, de equilibrio, de criterios obxectivos, etc. E isto é do que se trata. E hai que facer ese esforzo, un esforzo que nos compromete a todos, pero creo que estamos neso. Estamos tendo bastantes preguntas no chat, e algunhas delas moi ligadas á transformación ecolóxica, que nos demanda estas persoas que nos preguntan máis claridade sobre a orientación ecolóxica nos investimentos que se produzcan con estes fondos. Falan de que se está insistindo en solucións clásicas en lugar de facer apostas un pouco máis innovadoras para unha transformación ecolóxica de Galicia. E logo volvemos ao tema de xestión dos fondos, pero me gustaría que contestarades a estas persoas. Cristina, por exemplo. Realmente, es que non entendo moi ben a que se refiere. A maior parte dos proxectos que se están plantexando en Galicia van no eido enerxético, enerxía verde, non sei, hidróxeno verde é algo novedoso, a xestión sostible dos bosques tamén vai por aí. Todos os proxectos, de feito, esos 8 proxectos que van no plan de transformación de Galicia van no eido da transformación ecolóxica verde, porque son os obxectivos das tres administracións de Europa, de España e de Galicia. Entón, eu penso que sí que se está cambiando o modelo de as antiguas fontes de enerxía por enerxías renovables. Onte falaches, Joaquín, das enerxías offshore, de enerxía eólica marina, pois onte Grinalia nun foro que hubo que veu participou, a ministra falou que Grinalia ten un proxecto importante no ámbito da enerxía eólica mariña. Non sei moi ben a que outras iniciativas pode se referir. Eu creo que se está cambiando bastante o modelo enerxético. Eu diría que si vemos o que ten sucedido en Galicia en moitas ocasións como resultado de decisións empresariais, pero que están referidas ao marco global da enerxía, vemos que dúas das industrias máis contaminantes en sentido estrito que estaban operando en Galicia, que eran as centrais térmicas, pois ahora xa non están, Quero dicir, nese sentido, houve xa un avance moi significativo no compromiso, digamos, con unha menor contaminación, E despois é certo que eu creo que este goberno de España ten un claro compromiso medioambiental, e iso vamos a comprobalo nos próximos anos. Para Galicia, eu creo que vai ser importante, por exemplo, impulsar proxectos, aparte dos que se citaban, para un tratamento adecuado dos residuos das fincas agrarias, que eviten máis contaminación no territorio. Isto estaría moi ben facelo, ou ser capaces de facer un proxecto en relación con regadíos na línea que atendan a contaminación da capa freática neste territorio, cousas deste tipo, que son máis específicas e que van a permitir concretar esa idea da transición ecolóxica de forma moi clara. Ben, eu creo que esta pregunta atina na cuestión de fondo, de que ao final non podemos desligar
estes mecanismos de reconstrucción europeo dos diferentes modelos políticos e económicos que defende cada quen, non? E nos estamos vendo claramente nesta fase como desde o Partido Popular, desde a Xunta nomeadamente, pois se reviste de verde a súa estrategia, pero non deixa de ser máis Ogama, máis Ence ou máis Grinalia, como acaba de pasar aquí, non? Entón, eu creo que hai que apostar por dúas liñas, non? Por unha banda, a resolución de problemas estruturais graves medioambientais, onde o saneamento dos ríos e das rías é unha cuestión clave, pero tamén a ampliación de categorías de protección e impulsar un fondo de conservación da natureza, atender tamén con un novo modelo forestal toda a cuestión do abandono do monte e demais, e despois apostar tamén por unha liña de innovación, non? De desenvolvementos pois, que teñan a bioeconomía, un novo modelo de axenda urbana como ten liderado Pontevedra, etc., na axenda política, non? Pero tamén chamar a atención sobre a importancia dos debates de fondo, non? Porque falamos de enerxías limpas e todos sobre o papel podemos estar de acordo, pero algo tan básico como o tratamento dos residuos agrogandeiros, pois non é o mesmo un modelo a pequena escala que ir a macroplantas, co que se está fomentando, rompendo pois, algo básico como a cautela de non contaminación. Non todo o mundo entende que se ti colles os residuos na línea e os paseas por todo Galiza ata outro punto, pois iso non é sostible ambientalmente, non? O mesmo respecto da enerxía eólica, é que a día de hoxe temos zonas que deberían estar dentro da rede Natura e protegidas de instalación de enerxía eólica que teñen proxectos importantísimos da Xunta ou do Estado de ámbito eólico, non? Desde Penatrevinca, que creo que todo o mundo pode entender que Penatrevinca non é o sitio para instalar enerxía eólica, ata Serra do Suído, por exemplo, con proxectos do ámbito da Xunta. Entón, claro, enerxías renovables, sí, pero discutamos a concreción de como facemos, non? Eu querría insistir na idea de transversalidade, non? Un dos eixos é a transición enerxética, un dos eixos do plan. E isto vai afectar a todos os ámbitos, non? Cando falamos de rehabilitación de edificios, que é unha liña que vai a ter moitos recursos, pois a rehabilitación vai significar protexer mellor os edificios, é dicir, reducir as necesidades enerxéticas e, ao mesmo tempo, impulsar as enerxías renovables aplicadas ao ámbito doméstico, non? Cando falamos de transportes, moitos dos investimentos en transportes teñen que ver xustamente con transportes sostibles, non? É dicir, con privilexiar o ferrocarril frente a outros modos, etc. Que aquí se pode facer máis, seguramente. Eu voto en falta nese sentido, Cristina, que sexamos capaces no ámbito das áreas metropolitanas de darlle un impulso a un transporte máis sostible que son competencia basicamente da Xunta de Galicia, pero en todo caso, aquí vai haber un esforzo moi grande. E así sucesivamente. Eu creo que isto vai ser unha línea que este en todas as accións. Tamén as administracións públicas, non só no ámbito privado, non? Que antes decía as administracións. Claro, tamén. A administración é un dos eixos de actuación. Por exemplo, eu creo que o IDAE, o Instituto de Diversificación e Aforro Enerxético, seguro que vai ter moitos máis recursos que nunca postos a disposición dos concellos para que poidan aplicar, digamos, a transición enerxética as súas propias actuacións, non? E isto vai significar un avance moi grande con unha presencia no territorio, non? Eu creo que estas son as líneas que vamos a ver nos próximos 6 ou 7 anos. Como decíades vos, estamos anticipándonos, non? Aquí a Fundación quere marcar tendencia, non? Porque efectivamente hasta abril non se presenta o plan e, por tanto, moitas das cousas das que estamos a falar son debates que están aínda moi abertos, non? Falabades vos da importancia que van ter os proxectos tractores, non? Que son proxectos que partirán fundamentalmente das empresas privadas e que terán que pelear, competir para captar fondos e esos fondos pois, investiránse en uns territorios ou outros tamén en función da calidade dos proxectos tractores e da capacidade que teñan pois, de ganar en esa competición, non? Os proxectos tractores, algo que preocupa tamén algunha das persoas que nos está escribindo no chat, son fundamentalmente proxectos liderados por grandes empresas. E, naturalmente, hai un debate sobre a donde van ir os fondos, non? A que tipo de empresas van ir os fondos. Este debate que se chama
Pemex versus IBEX, ¿no? Por poñerlle un título xornalístico. Está claro que é moito máis doado xestionar grandes proxectos que movan unha parte moi importante dos fondos en unha sola iniciativa, que podan venderse porque crearán moito valor engadido e seguramente postos de traballo, pero que poden estar, pero que, digamos, se aposta por eses proxectos de grandes empresas e multinacionais en detrimento de outros proxectos máis complexos e difíciles de xestionar que sean os liderados polas pequenas e medianas empresas, que son a maior, con moitísima diferencia, a maior parte do tecido productivo e creador de emprego no país. Ese debate vai estar tamén en riba da mesa e me gustaría que comentárades cal é a posición do vosso partido neste debate. Cristina, por exemplo. Vamos a ver, os PERTES ainda aprobaronse polo Real Decreto Lei 36/2020, pero ainda están sin desenvolver, ¿no? Como decíamos, hasta o 30 de abril, 31 de marzo, coñeceremos o contido e as exixencias para que as entidades se rexistren como PERTES. En calquera caso, desde a Xunta de Galicia, no primeiro PERTE no que se está traballando, que xa mencionei, o Polo para a Transformación Ecolóxica, o PERTE pode ser un proxecto empresarial, industrial, ou un proxecto de proxectos. Entón, a Xunta de Galicia está traballando nun proxecto de proxectos. Está intentando a incorporación das PEMES. Dende fai tempo, igual que vos anticipastes, vou de felicitar, desde logo que sí, hai que ser moi áxiles, temos que estar moi atentos nos vindeiros meses por todo o que vai a vir. Pois, desde o IGAPE, da Xunta de Galicia, facilitouse un correo electrónico para que calquera interesado en presentar algún proxecto, calquera pyme galega, o comunicase por aí, recibiuse os pymes, as pymes que estiveron interesadas, e a idea é que nos PERTES ou PERTES que se presenten dende Galicia para tal calificación que incorporen tamén as pymes que podan non só un proxecto, senón todos os proxectos que vayan nas áreas temáticas de valorización de residuos ou de gestión dos montes. Bueno, as áreas temáticas que teña o PERTE poderán incorporarse ás pymes galegas. Ese é o obxectivo. Ben, perdón, non sei se me estaba colando. Ben, nesta cuestión, nós o que temos claro é que a Xunta de Galiza xa está zanxando este debate co seu modus operandi dos últimos meses, non? Donde, basicamente, o que fixo a Xunta é ter unha axenda oculta, unha determinada serie de empresas que non sabemos todas as que son, sabemos algunhas que van saindo en anuncios no lugar de ir ás canles lóxicas de diálogo, como é o Consello Económico e Social ou como é abrir foros abertos nos que calquera iniciativa privada que manifestase interese puidese participar, non? Nós creemos que iso é unha normalidade democrática e compartindo que o sector privado ten que ter unha parte fundamental na saída desta crise e na colaboración de cara a esta nova fase, o que é certo é que aquí o músculo tractor é público. Entón, o público ten unha responsabilidade tamén en decidir cales son as súas prioridades. Ese debate tamén se estivo furtando, non? Entón, é un problema que se retroalimenta. Se desde o público dicimos, pois, é necesario un proxecto de creación de alertas, pois vayamos a buscar no noso país que ferramentas temos, non? Algúnas xa as temos nos institutos públicos, outras en iniciativas privadas e abramos un camiño, non? Aquí o que se está facendo é o contrario, non? Determinadas iniciativas privadas emerxen, son lexítimas, pero a cuestión é que, precisamente, quen cree na libre concorrencia e nas regras de mercado, pois que se facilite esa competencia a todo o mundo, non? Entón, para nós esa é a cuestión de fondo, non? En esta carreira salvaxe, sen un control público e unha dinamización, pois quen máis vai perder son os pececiños máis pequenos, non? É esa imaxe coa que moitas veces se ilustra, non? Moitos peixes pequeniños e un peixe grande que os come, non? Nos creemos que a saída é posible facela dunha forma diferente e que habería posibilidades aínda neste marco pois para facilitar que pequenas empresas e pequenos grupos de empresas pois puderan tamén liderar proxectos tractores, non? Pero ao final é que nin sequera no Parlamento Galego se están debatindo cales deben ser os proxectos tractores, non? Hai maioría absoluta do Partido Popular, pero en todo caso
que debatíramos e aprobáramos cales son as liñas polas que debe apostar Galiza, pois tería un proceso democrático e transparente e seguramente sairían moitísimas ideas máis interesantes das que se lle pode ocurrir ao PP, ao PSOE ou ao BNG, non? Contando tamén coa sociedade civil. E isto pois, é algo que incluso o propio director do Foro Económico, Santiago Lago Peñas, cando veu comparecer a Comisión de Reactivación, dixo que era inaudito que non houvese un proceso máis amplo, non? E no que tamén os grupos participasen. Entón, para min, é a cuestión de fondo. Resumindo, que non se está facendo isto dunha forma transparente e iso facilita que sexan determinadas empresas selectivamente, non dunha forma aberta, que lideren esta cuestión. A ver, eu diría que vamos a asistir a distintas fórmulas. Non vai haber unha única fórmula, non? Vai haber PERTEs que non sexan territoriais, seguro, donde empresas que estén empresas diversas, que están presentes en distintos puntos da xeografía española, van a colaborar para presentar un proxecto de futuro e que esa presencia en distintos espacios xeográficos en España vai ser un valor engadido que vai facilitar a súa elección, porque un dos elementos claves é a cohesión territorial e eso debe estar presente tamén nos criterios de decisión. Despois vai haber proxectos tractores de carácter máis territorial, como os que antes decía Cristina, que van a ser articulados polas comunidades autónomas, ¿no? E isto vai permitir a participación de PEMES, sobre todo de medianas empresas ao lado de grandes empresas, pero despois vai haber moitos fondos que van a ser distribuídos no ámbito empresarial ou non empresarial, pero tamén no ámbito empresarial por medio de convocatorias públicas con criterios obxectivos e onde as empresas pequenas e medianas van a poder optar, ¿no? Vai haber, por exemplo, unha línea de digitalización de PEMES que é de digitalización de PEMES, non para as grandes empresas, vai ser para as pequenas e medianas empresas. E vai estar presente, pois vai estar aberta pois, durante os 6 anos, ¿no? E isto vai ser así tamén, ¿no? Nese sentido, eu lle quitaría un pouco de presión a esta idea de que non van a chegar os fondos a miña empresa porque son pequena. Bueno, se eres pequena, debes buscar socios se queres facer un proxecto de gran escala e se non, pois vas a poder optar ás convocatorias específicas. E se tes unha idea moi singular, estate atento ás manifestacións de interés e presenta esta idea para que se tida en conta a hora de definir as convocatorias, ¿no? Eu creo que estos son os mecanismos adecuados, ¿no? Sí, o que pasa é que quizás non sexa moi xusto poñer na mesma capacidade de plantexar proxectos desta entidade a unha empresa grande que ten os seus propios departamentos de planificación que a empresas pequenas que necesitarían quizás un instrumento público que as axudara a poñerse de acordo e que as orientara para poder facer poder desenvolver proxectos colectivos que podan competir con estos das empresas grandes, ¿no? Efectivamente. Esa era a orientación da pregunta. Ese é o gran papel que debe ter, pues, por exemplo, o IGAPE ou algún instituto similar e que en alguna medida está facendo, non? Non sei se na medida necesaria, pero está facendo algo nesto. Eu creo efectivamente que hai un déficit, digamos, de asesoría, non? E de axuda, digamos, ante a grande demanda. De acompañamento, claro que sí. De acompañamento, es decir, este déficit existe, non? E aí son as administracións as que teñen que botar unha man, non? Eu lle pediría ao IGAPE que fixera un pouco máis, non? Que utilizar incluso os fondos que existen en todos os grandes recursos europeos para asistencia técnica, para contratar estas asistencias técnicas que puderan estar no territorio e axudar as pequenas empresas a poñer en marcha proxectos competitivos, non? Creo que isto sería importante, non? Se podo falar, un dos problemas vai ser a xestión, hai que mellorar os servicios públicos, hai que reforzarlos, dicía antes de ter toda a razón, é insuficiente, o sea, a estrutura actual dos servicios públicos non vai ser capaz de xestionar todos estes fondos que veñen. Estamos empezando a traballar nelo, para non ser moi exhaustiva, pero simplemente dicir que
reforzouse a oficina Doing Business, que xa se creou no 2016, agora a oficina Doing Business, que está en vicepresidencia, o que vai facer é acompañar na tramitación da posta en marcha de proxectos. Son trámites administrativos que vai acompañar ao empresario en concordancia coa Lei de Simplificación Administrativa. A maiores, no SEO de IGAPE, acaba de se constituir, de crear, a Oficina de Proxectos Tractores, que precisamente está recibindo, está asesorando, dando esa función de asesorar a todas aquelas pequenas e medianas empresas que queran optar aos fondos cando veñan, cando os coñezamos. A maiores vaise crear tamén unha sociedade público-privada que xa vai ser para, cando haxa proxectos grandes en concreto, para deseñar a folla de ruta, establecer a estrategia, estudiar a viabilidade, desenvolver o modelo de negocio de proxectos grandes concretos para implantar. Pero sí que hai unha triple estructura de asesoramento e de apoio e de acompañamento que é necesaria. Nos parece unha última pregunta, porque xa sobrepasamos a hora con moito, unha última pregunta sobre un tema que tamén paira sobre todo o debate, non? Que é o tema das dificultades da xestión e dos problemas de execución. O Consello de Contas, creo que Noa o comentaba tamén antes, no último informe de fiscalización sobre as contas de 2018, alertaba unha vez máis da baixa execución dos fondos europeos por parte do Goberno galego. Creo que iso é un problema que existe desde hai tempo, que non se dá resolto adecuadamente, fondos que quedan sin executar, quere decir, investimento que se perde non só para este momento, sino, como decía Xoaquín, para futuros fondos, porque o nivel de execución que teña cada administración pode obligar a reducir fondos a futuro, e neste momento está claro que ese vai ser un dos problemas fundamentais, non? Que vai a empezar xa, non hai que esperar moito, porque na xestión tamén entra este primeiro acompañamento das empresas para presentar proxectos, non? Serán máis fondos, haberá que xestionalos máis rapidamente, precisarán axilidade. Creo que todas as normas que se están entrando en vigor teñen que ver con esta mellora da axilidade da administración, pero quizás nos estemos quedando cortos. Que vos parece? Será preciso crear novos departamentos, novos servicios, contratar, como decía Xoaquín, asesoramento ou acompañamento no territorio? Por onde creedes que pode ir a solución desta necesidade de mellora da xestión administrativa? Xoaquín, por exemplo. A ver, eu creo que este é un problema moi serio, non? Podemos facer un cálculo que para este ano 2021, por exemplo, a Xunta vai xestionar entre os fondos europeos tradicionais, digamos, máis os que cheguen novos, pois ao redor de 1.200 millóns en fondos europeos, non? Isto é unha cantidade inaudita, digamos, de fondos, non? Coa estrutura básica actual vai ser moi difícil poder chegar, porque antes o decía Ana Luisa, non? Sabemos as dificultades que incluso hai para xestionar os fondos normais, que son ao redor de 400 millóns cada ano, non? E pensemos que hai unha dificultade adicional, que hai unha autoexixencia española de que hasta o ano 2023 deben executarse os fondos que se reciban vía subvencións, non? Entón, temos unha data marcada que nos obriga, non? Entón, bueno, aquí temos unha gran dificultade. Como facelo? Pois sí, se poden crear novas estruturas, pero eu creo que, sobre todo, se trata de reforzar as existentes, non? Hai no organigrama da Xunta hai departamentos encargados da xestión dos fondos europeos e despois departamentos xestores, como pode ser o IGAPE, como pode ser GAIN, como poden ser as distintas consellerías que teñen as súas células específicas de xestión de fondos europeos. Fagamos todo o posible para reforzar isto e que poidan rapidamente poñerse a tarefa. E ademais auxiliar as empresas privadas, asesoralas, darlles un soporte para que poidan facer tamén o seu traballo, non? Eu creo que isto é básico, non? Isto é básico. Eu creo que a única alternativa é o reforzo
do sistema público e singularmente a contratación de persoal que traballe para a administración pública e que se poida ocupar destas cuestións, non? Sobre todo porque aí a propia administración, neste caso a Xunta, vai ter que ter un papel de liderado se quere realmente colaborar tanto con axentes público-privados e as propias administracións locais que teñen pois, unhas características, unhas limitacións moi importantes de persoal. Non? Para min, esta é unha cuestión moi complexa, son consciente que non hai solucións máxicas, simplemente apuntar que vexo dous problemas. Non? Un é a toro pasado, que efectivamente informes como o Consello de Contas levan moito tempo alertando de cuestións que non se solucionaron e que se empeoraron coas medidas da anterior crise, e outro problema que vexo que en realidade as modificacións que está aprobando a Xunta non van no camiño de reforzar o sistema público, senón que incluso na lei de simplificación administrativa o que fan é desplazar ou, digamos, que externalizar algúns procedementos que se facían na administración pública, non? Nomeadamente medioambientais. E creo que aí pois que hai unha equivocación porque iso vai traer máis problemas que solucións, non? Cristina? Concordo con Joaquín, a simplificación, o reforzo do sector público é imprescindible. España é o país da Unión Europea que peor executa os fondos europeos. Temos un nivel de execución dun 43%. Falo do período anterior, 2014-2020. Eso é terrible. Encima, dentro dos fondos europeos, o que peor executa é o FEDER, que é o máis parecido ao que son axudas a implantación de empresas. Entón, temos unha situación moi, moi preocupante no tema da execución con moitísimos menos fondos. No período anterior levamos executado 24.040 millóns de euros. Contarémoslo cos 151.000 que están por vir. Moi delicado. Falta persoal especializado, tanto no ámbito público, pero tamén no ámbito privado. As empresas, con carácter xeral, o asesoramiento non está profesionalizado. Entón, hai que actuar nos dos euros público-privado. Hai un exceso de burocracia, lei de subvención, reglamento, galega, estatal, reglamentos comunitarios, cumplir, evidentemente, toda a normativa, pero probablemente acadaríanse os mesmos obxectivos de seguridade xurídica con unha normativa un pouco máis sinxela. A digitalización na administración é insuficiente, necesaria para unha adecuada xestión destes recursos. Pero se me quedo con un tema, a formación do persoal público e no eido privado na xestión de fondos. É insuficiente. Podo introducir 30 segundos? Sí. A ver, unha cautela, ¿no? Que hai que executar tamén os fondos do marco financiero plurianual da Unión Europea. É dicir, non debemos sustituir uns por outros, porque senón estamos, en fin, facendo... Claro, por eso hai algunhas voces... ¿no? Entón, isto é importante... Hai algunhas voces de especialistas que falan de que sería moito máis eficaz crear un organismo a nivel autonómico específico, temporal, para a xestión específica destes fondos, ¿no? Para que de alguna maneira non suceda eso, efectivamente, eso supoñería un investimento de contratación, pero eso, para non distraer, eu non o teño claro, por eso pregunto, para non distraer da execución dos fondos normales. Un elemento clave é a experiencia e a formación. E eu creo que aquí un dos cuellos de botella, digamos, un dos colos de botella é justamente a disposición de persoal especializado nesta xestión, porque, como decía antes Cristina, hai tal cantidad de normativa e de reglas que ou ben estás metido e sabes como facelo ou senón perdes moito tempo, non? Eu, neste sentido, eu creo que seguramente é preferible reforzar o que existe para a xestión que non pensar en construir algo desde novo que leva o seu tempo administrativamente e que, ademais, carecería desa experiencia, non? Entón, non sei, eu son un pouco escéptico sobre esa solución. Bueno, non teño máis preguntas que facervos, e vos trasladamos máis ou menos as preguntas do público. Efectivamente, como comentábamos, en abril de 2021 presentará España o seu plan á Comisión Europea. Aí xa teremos claras algunhas das cousas que neste momento aínda están en elaboración ou non temos, polo menos, información suficiente, pero, dende logo, estas cuestións da captación, da xestión dos fondos europeos serán temas clave da reconstrucción nos próximos anos, e dende a Fundación o que nos comprometemos é a seguir a falar deste tema
e pedimos aos vosos partidos e a vos que teñades a mesma actitude tan positiva a colaborar neste debate e, ademais, agradecervos este tono tan pouco crispado que de verdade que se agradece nestes tempos. Así que moitas grazas de parte da Fundación Luces e ata a próxima. Gracias. Hasta luego. Gracias a vos. Hasta luego.